Van alá varios meses dende o inicio das obras de rexeneración e posta en valor da fachada marítima da Ribeiriña, e os cambios a día de hoxe son máis que evidentes. A actuación cun orzamento de máis de 800.000 euros con cargos fondos do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia permitiu a recuperación desta zona en terreos de dominio público marítimo terrestre cun alto valor paisaxístico e medioambiental, que en breve poderá ser disfrutada por pobrenses e visitantes. Unha desas obras de rexeneración que para nós son tan importantes porque ao final é pois unha actuación na que recuperamos zonas degradadas co obxectivo de devolvelas para o uso da cidadanía e para revertir un pouco esas situacións, pois que co paso de tempo converten zonas en zonas moi degradadas e que, pois a nosa función é recuperar esos terreos para devolvelos a súa situación, orixinal. O alcalde José Carlos Vidal destacou a importancia desta actuación, que permitiu reverter ao seu estado natural unha área de aproximadamente 5.500 metros cadrados, que se atopaba moi degradada. Aínda así, o proxecto presenta aínda un floco pendente, que non é outro que o derrube da antiga fábrica de Adasa. Non se pudo facer frente á intervención nesta zona, algo que ademais me consta que Costas estaba interesada tamén en facer. A idea era deixar todo listo, pero por razóns evidentemente de trámites xurídicos, pois non se pudo levar adiante. Esperemos que esta situación se poda resolver nos próximos, non sei se meses, anos, pero é algo que non depende de nós, pero esperemos que teña, que eu, antes de que remate o mandato, se poda solucionar, non? E que Costas estea disposta tamén a axudar en este tema. O rexedor referiuse a que esta obra súmase tamén a outras actuacións realizadas polo goberno local neste núcleo, entre as que se atopan tamén o acondicionamento da contorna do centro sociocultural ou a reforma integral do Camiño Real, entre outras.